Ten, porén, unha presenza certa, paradoxal, na literatura e no cinema, mas eu sospeito que as máis das veces cunha franca vocación de ocio, de divertimento. Se alguén se pregunta se eu estou en condicións de afirmar que se vai producir un colapso xeral do sistema que padecemos, responderei que non. E se alguén, aínda por riba, quere preguntar por unha eventual data para ese colapso, responderei tamén que non estou en condicións de adiantala. A miña proposta é máis sinxela. O que teño que afirmar é que ese colapso é probável, que cada vez que vai pasando o tempo é máis probável. Paréceme interesante salientar que moitos dados que dan conta de fenómenos negativos e que hai uns anos se afirmou que se ían manifestar a finais do século XXI, empezan a adiantar a súa data de manifestación. E comezase a falar do ano 2060, do ano 2040 ou no ano 2020. De tal maneira que parece que o proceso terminal se vai achegando no tempo de maneira moi perigosa, sen que entre nós se manifeste ningunha actitude de prudencia no que atinxe a un debate tan grave, tan serio como este. Quero pôr sobre a mesa, antes de comezar, dúas pequenas historias que creo teñen a virtude de situarnos diante do debate fundamental. A primeira procede dun libro do que é autor un señor chamado Linas, un home polémico, e asume a forma dunha pregunta. Imaginemos que vamos entrar nun barco para facer unha viaxe e alguén nos comunica que existe un 7% de probabilidades de que ese barco se afunda. Parece servir a conclusión de que a brillante maioría de nós nos negaríamos a penetrar nese barco, a menos que estivésemos marcados por algunha urxencia extrema. Teño eu a impresión de que a porcentaxe de posibilidades de que se produza un colapso xeral do sistema é moito máis alta que ese 7% que mencionei. E, porén, parece que estamos dispostos a seguir entrando no barco correspondente. A segunda das historias pede un exercicio de imaginación e dinos: imaginemos que mañán un centro de investigación de primeira magnitude afirme, sen ningunha marxe para dúbida, que un xigantesco meteorito vai chocar coa Terra no ano 2072 e vai terminar coa vida tal e como a coñecemos agora. Parecería servida a conclusión inmediata de que o día seguinte o sistema das Nacións Unidas, os gobernos dos estados, as forzas armadas, as universidades, os centros de investigación se porían en marcha para artellar medidas que permitisen evitar esa colisión ou, ao menos, reducir os seus efeitos. A diferenza entre isto que vos conto agora e a realidade do colapso é que nós non estamos en condicións de adiantar unha data precisa. Non estamos en condicións de dicer o colapso vaise producir o 30 de abril do ano 2052. E, alén diso, hai outra diferenza importante, e é que no caso do colapso, a responsabilidade principal no que atinxe as causas do fenómeno é humana, non remete a un factor natural que ven dado pola natureza como é o meteorito invocado na anedota. Bon, primeira observación que quero facervos: que é o que compre entender por colapso? Despois dunha pescuda realizada na literatura especializada, cheguei á conclusión de que algúns dos trazos caracterizadores do colapso son os que seguen: un golpe moi forte, que provoca mudanzas sustanciais en moitas relacións, a irreversibilidade do proceso conseguinte, profundas alteracións no que atinxe a satisfacción das necesidades básicas, reduccións significativas no tamaño da populación humana, unha xeral perda de complexidade en todos os ámbitos, acompañada dunha crecente fragmentación e dun retroceso nos fluxos centralizadores, a desaparición das institucións previamente existentes e, en fin, a quebra das ideoloxías legitimadoras
e de moitos dos mecanismos de comunicación da orde antecesora. Permitidme que isole catro elementos que están presentes na definición que propuxen. O primeiro é o carácter irreversible do proceso, que é, ao cabo, o que distingue o colapso dunha mera crise. Cando falamos dunha crise, sei que damos por descontado que existe a posibilidade de recuperar o estado inicial anterior á crise. Cando falamos en trocas dun colapso, a irreversibilidade do proceso impede a manifestación dese regreso. Un segundo trazo asume a forma dunha discusión central, a que se pregunta se o colapso é un proceso ou, pola contra, é un momento. A lógica máis inmediata afirma que é un proceso. Se estamos a falar, por exemplo, da mudanza climática, o incremento da temperatura media planetaria adoita ser paulatino. Se estamos a falar do esgotamento do petróleo, de novo, parece que o proceso é paulatino. Mas debo lembrarvos que a lógica do capitalismo conduce a miúde a manifestación de fenómenos que son repentinos. Por exemplo, o estoupido das burbullas financeiras. Unha maneira de resolver isto consistirá tal vez en afirmar que o colapso é un proceso que vai conducir a un momento determinado a partir do que se abre camiño esa lógica da irreversibilidade que mencionei hai pouco. Un terceiro trazo remete a unha discusión central en toda a bibliografía sobre o colapso, como é a relativa á complexidade. Parece que na maioría dos colapsos parciais rexistrados no pasado, un elemento decisivo foi o feito de que a crecente complexidade das sociedades afectadas reclamaba, para resolver os problemas, cantidades de enerxía tamén crecentes nun momento no que a enerxía manifestamente faltaba. Probablemente, algunha das persoas que estades aquí tedes lido o libro de Jared Diamond, intitulado tamén Colapso, que mal que ben analiza unha dúcia de colapsos rexistrados no pasado. Diamond afirma que o único deses colapsos que non se verificou en virtude de problemas graves en materia de complexidade foi o do Imperio Bizantino, que conseguiu simplificar moitas das súas estructuras e probablemente reducir os termos da gravidade do propio colapso. Agrego un cuarto elemento da definición. A presenza subterránea de códigos valorativos que merecen ser cuestionados, ao menos en dous ámbitos diferentes. O primeiro reférese a algo moderadamente sorprendente. Cando eu comecei a estudar as manifestacións precisas dos colapsos rexistrados no pasado, contemplei con sorpresa que algunhas desas manifestacións remetían a dados saudáveis. Por exemplo, a reruralización, por exemplo, a desaparición de moitos fluxos centralizadores, por exemplo, a manifestación dunha crecente autonomía local, aínda que, curiosamente, a literatura sobre o colapso parece considerar que estes trazos que veño de mencionar son inequívocamente negativos. A segunda manifestación de códigos valorativos perversos é o feito de que o colapso, o conceito como tal, con certeza acarreta certa dimensión etnocéntrica. Nos parecemos entender o que significa porque damos por descontado que aínda non chegou o momento do noso colapso. Explicar que é o colapso a un cativo nacido na franxa de Gaza parece un pouco difícil. Non ten a mesma posibilidade do que nós, porque viviu en realidade desde o principio da súa existencia nun escenario de colapso. Segunda observación que quero facervos. Aínda que no momento inicial de redacción do libro pensei que o mellor era deixar fora un capítulo relativo ás eventuais causas do colapso, ao cabo non me quedou máis remedio que incluílo, toda vez que sería un pouco absurdo que alguén asumise a leitura dun capítulo relativo ao conceito teórico de colapso que despois
examinase outros capítulos que analizan as súas consecuencias e de por medio non estivese unha consideración das causas previsíveis do colapso. Neste caso, vou transmitirvos unha versión dos feitos que é a máis común, aínda que non deixa de ser polémica, e que anota que hai dúas grandes causas do colapso previsível, as que acompañarían outras, aparentemente menores, mas que co paso do tempo podían debir máis importantes ou ao menos operar como elementos multiplicadores dos problemas. Esas dúas grandes causas son, a primeira, a mudanza climática, e a segunda, o esgotamento de todas as materias primas enerxéticas que empregamos. Sabedes con certeza que hai un consenso abrallante na comunidade científica internacional no que respeita a idea de que é inevitável que a temperatura media do planeta suba ao menos 2 graus en comparación cos niveis propios da era preindustrial. Cando alcancemos ese momento ninguén sabe o que ven despois, mas podemos certificar que nada saudável. Eu mesmo, no pasado, nalgún momento botei man dun argumento que sospeito non estaba ben encamiñado. Un argumento que viña a dicer, se mañán os gobernos dos 200 estados que hai no planeta decidiran reducir a nada as emisións de CO2, poderíamos, se cadra, evitar o colapso ou, ao menos, as consecuencias máis dramáticas da mudanza climática. Por que saliento agora que esa tese é, se non equivocada, ao menos equívoca? Porque parte da presunción de que a mudanza climática é unha consecuencia do que fixemos nos últimos 20 ou 30 anos, cando sobran os argumentos que afirman que é unha consecuencia do que fixemos, ao menos nos 2 últimos séculos, na época industrial, ou se cadra, máis aínda, do que a especie humana fixo no decurso dos 4 últimos milenios, de tal maneira que deturpou masivamente moitas das regras básicas da vida no planeta Terra. O que quero subliñar ao abrigo destas afirmacións é que, aínda que reducísimos de maneira inmediata as emisións de CO2, os efeitos do que fixemos no pasado aínda están por chegar e ineluctablemente van chegar. Sabedes cales son as consecuencias, algunhas delas xa unha realidade, da mudanza climática? Un incremento xeral das temperaturas, unha suba tamén xeral do nivel do mar, o progresivo desxelo dos polos, a desaparición de moitas especies, a desertización, a deforestación, problemas en conto, en fin, no desenvolvemento da agricultura e da gandeiría. Hai países, como Rusia e Canadá, nos que determinados círculos da opinión pública afirman que a mudanza climática vai ter consecuencias positivas na medida en que, por exemplo, vai permitir acrecentar a superficie agrícola útil. Paréceme que son argumentos de difícil sustento en termos de datos obxectivos. A mudanza climática vai ser un proceso tan rápido que as eventuais consecuencias positivas serán contrastadas por outras negativas que se manifestarán tamén en países como os 2 que veño de mencionar. No que atinxe ao esgotamento das materias primas enerxéticas, o primeiro que debo salientar é a nosa manifesta dependencia con respecto ao petróleo, ao gas natural e ao carbón. Segundo unha estimación de non contar con estas 3 materias primas, un 67% da populación mundial perecería. Antonio Turiel, que probablemente sabedes que é o máximo experto español no chamado pico do petróleo, afirma que o pico de todas as fontes non renováveis de enerxía vai producirse no ano 2018. En virtude fundamentalmente dun fenómeno que é a reducción da chamada taxa de retorno enerxético. Hai 100 anos, para producir 100 unidades de petróleo, bastaba con unha unidade de enerxía. Hoxe en día, cada vez é preciso achegar cantidades adicionais de enerxía que fan que algunhas producións sexan literalmente absurdas. Por exemplo, a dos chamados biocombustíveis,
que en moitos casos reclaman unha unidade de produción. Cada unha das unidades de produción xeradas reclama dunha unidade de enerxía de tal maneira que a contabilidade non sae. É posíbel, certamente, que en virtude de modificacións sustanciais no mix de materias primas enerxéticas que empregamos, consigamos mitigar algúns dos efeitos da crise que agora me ocupa. Mais teño a impresión de que para introducir esas modificacións é preciso alentar transformacións onerosísimas que nos sitúan ao cabo no mesmo problema xeral que é o do esgotamento destas materias primas enerxéticas. Lembraredes que hai un momento, subliñei, que xunto a estas dúas grandes razóns hai outras aparentemente menos importantes, mas que poden ter efeitos decisivos como multiplicadores das tensións. Permitídeme que trace o panorama correspondente de maneira casi telegráfica. A crise demográfica, que castiga en singular a determinadas rexións do planeta. Unha delicadísima situación social, materializado no feito de que máis de 3.000 millóns de persoas deben malviver con menos de $2 cada día, nun escenario de extensión da fame e de problemas de acceso en moitas rexións á auga. A expansión das enfermidades, na forma de epidemías e pandemías, de multiplicación dos cancros e das doencias cardiovasculares, de reaparición de enfermedades como a tuberculose ou de extensión da malaria. Un entorno invivível para as mulleres, da man dunha ratificación da lóxica patriarcal. O 70% dos pobres e o 78% dos analfabetos que hai no planeta son mulleres, aínda que estas desenvolven, con arranxo a unha estimación, un 67% do traballo receben un 10% da renda. O efeito multiplicador da crise financeira na forma de caotización, inestabilidade, perda de confianza e incertidume. A proliferación dos chamados estados falidos, nun escenario de agresións protagonizadas fundamentalmente polas potencias do norte na procura desas materias primas enerxéticas cada vez máis escasas. Unha dramática subordinación da lóxica social á tecnoloxía, un incremento sustancial da pegada ecolóxica, que fai que esteamos a violentar gravemente os límites medioambientais e de recursos do planeta e, en fin, a idolatría que merece, salientaino tantas veces, o crecemento económico. Terceira observación que quero facervos. Cales son os trazos esperáveis da sociedade posterior ao colapso, da sociedade pós-colapso? Ben podedes entender que responder a esta pregunta reclama un exercicio inevitável de especulación. Por qué? Porque teríamos de coñecer as causas precisas do colapso, o seu carácter repentino ou non, as eventuais variacións xeográficas, as respostas artelladas, mesmo a duración do proceso. Tampouco non é fácil responder a outra pregunta próxima, como é a relativa a cando se vai verificar ese colapso. Limitareime neste caso a afirmar que, segundo as persoas que saben destas cousas, as datas máis probáveis se sitúan entre os anos 2020 e 2050. Non estamos a falar, noutras palabras, dun proceso que se vai manifestar dentro de 100 ou 150 anos. Cales son, repito a pregunta, os trazos esperáveis da sociedade poscolapsista? Un primeiro trazo é a escasez de enerxía, que obrigará a abandonar a civilización do carro privado, mas que tamén terá efeitos dramáticos en materia da lóxica do comercio internacional. Non debedes esquecer que o 90% do comercio internacional se desenvolve a través dos contendores, dos containers. E esta é unha lóxica económica que probablemente vai quebrar nun escenario xeral que algúns expertos descreven como de desglobalización. Outro trazo importante será a manifestación de problemas moi graves para as estruturas, para as institucións marcadas,
pola centralización e por un uso intenso de tecnoloxías que reclaman de enerxía. Hai un momento falei da proliferación dos estados falidos. Probablemente o escenario se verá marcado por unha confrontación entre dúas lóxicas diferentes. A primeira centralizadora, hipercontroladora e hiperrepresiva, e a segunda descentralizadora e libertarizante. Compre agoirar tamén unha privatización xeral dos servizos policiais e de seguranza nun escenario marcado por unha extensión da violencia. A trama económica xeral virá definida por unha reducción no crecemento, polo peche masivo de empresas, polo desemprego xeralizado, pola desintegración dos restos dos estados do benestar, por subas, en fin, nos prezos de moitos dos produtos básicos. En ausencia de crecemento, compre intuir que o sistema financeiro quebrará e que o farán tamén a sanidade e a educación, con víctimas principais nas de sempre, os cativos, as mulleres e os vellos. A crise, nunha primeira ollada, será máis fonda nas cidades, que perderán boa parte da súa populación e que se verán marcadas por desigualdades crecentes. O modelo do acontecido nos últimos anos na cidade norteamericana de Detroit probablemente é un espello no que podemos mirarnos. Nunha primeira ollada tamén, o escenario será menos tétrico no mundo rural, aínda que neste mundo se farán sentir os efeitos da mala xestión dos solos, do monocultivo, da mecanización e da mercantilización. En termos xerais, a populación planetaria se reducirá, aínda que ese recuamento exhibirá patróns diferentes segundo unhas ou outras rexións. Se teño que reconducir o que veño de contarvos, o escenario propio da Península Ibérica, un pouco ao abrigo das teses que defende Michael Joker nun libriño que tendes tamén aí, a historia de España da etapa 2014-2033, o primeiro que debo considerar é que os antecedentes son maus. Por que? Estou a pensar no abandono das enerxías renováveis, no esbanxamento, no despilfarro e a escasa eficiencia enerxética, na lamentável aposta pola alta velocidade ferroviaria e polas autoestradas, na baixa produción propia de materias primas enerxéticas, no alto consumo de petróleo e, en fin, na rebotica no problema da débeda. É verdade que as consecuencias principais, as máis dramáticas, da mudanza climática se farán sentir na metade meridional da Península Ibérica e que a septentrional ben pode experimentar antes ben un proceso de arrefecimento xeral producto da desaparición da corrente do Golfo que fai que o noso clima, por exemplo, sexa relativamente suave. Compre agoirar tamén unha crise sen fondo da industria turística nun escenario marcado por xerais migracións da populación camiño do norte. Algúns dos elementos xerais planetarios que veño de mencionar se revelarán, como non, tamén entre nós, na forma de quebras de empresas, explotación laboral, empobrecemento, crise financeira, desnutrición, deterioro da sanidade e descreto xeral das institucións. Cuarta das observacións que quero facervos. No libro presto atención a dúas respostas diferentes ante a irrupción do fenómeno do colapso. A primeira é a vencellada co que chamo os movementos pola transición ecosocial e a segunda é a que recebe comúnmente o nome de ecofascismo. A idea matriz que quero empregar en relación con eses movementos de transición ecosocial é que, en sustancia, cando un examina a bibliografía especializada, a súa condición de fundo remete a un rexurdimento do vello proxecto libertario do século XIX de autoorganización da sociedade desde abaixo, autoxestión, democracia e acción directas, apoio mutuo. De novo, se teño que artellar unha explicación relativa a algúns dos trazos esperáveis
da sociedade que promoverán estes movimentos, o primeiro partirá da certificación de que disporemos de moita menos enerxía, de tal maneira que teremos que recuperar, por exemplo, pequenas centrais hidroeléctricas e fontes renováveis. A nosa mobilidade, en calquera caso, se reducirá, teremos que prescindir do carro e teremos que apostar por fórmulas de transporte colectivo. Moitas das tecnoloxías que empregamos hoxe son literalmente insustentáveis. Teremos que empezar a pensar na clave mental que promove a bicicleta en comparación co automóvel. Teremos que recuperar tamén moitas sabidurías populares nun escenario evidentemente de maior traballo humano, un traballo máis duro, máis moderadamente compensado por un entorno mellor, sin deslocamentos, con un ritmo máis pausado, co desexo de garantir a autosuficiencia, sen empresarios nin explotación, un traballo, en fin, igualitario. Reducirase a oferta de bens de consumo e, en particular, de bens que chegan de lugares moi afastados xeográficamente. Consumiremos comida fresca, localmente xerada e máis sana. Prescindiremos, en fin, dos bens de consumo superfluo e de luxo. As relacións humanas viránse marcadas pola urxencia de recuperar a vida social que fomos dilapidando, absorbidos como estamos pola lógica da produción, da consumo e da competitividade. A sanidade recuperará a súa dimensión preventiva de atención primaria, de saúde pública nun escenario descentralizado. Empregaremos moitos menos medicamentos dos que usamos hoxe. Non está claro o que acontecerá coa educación, desde a conciencia do que supoñen hoxe os sistemas educativos públicos como privados en materia de formación de escravos, de legitimación de xerarquías e desigualdades, de competición descarnada, de xeración de consumidores acríticos e de aprestamento de persoas pasivas e dóciles. A vida política virase marcada pola descentralización, pola autoxestión, pola democracia directa. Aínda que as cidades experimentarán unha reducción sensível na súa populación, compre agoirar unha revitalización da vida dos bairros nun marco xeral determinado pola desaparición de moitas das separacións entre esas cidades e o mundo rural. A populación neste último crecerá nun escenario marcado pola presenza de pequenas explotacións e cooperativas, pola recuperación das terras comunais e pola desaparición, claro, das grandes empresas. Se teño que retratar isto dunha maneira diferente, e recupero algo que mencionei moitas veces cando teño que falar do decrecemento, parece que unha maneira de facelo consiste en invocar a presenza de 5 verbos: decrecer, desurbanizar, destecnoloxizar, despatriarcalizar e descomplexizar as nosas sociedades. Por que decrecer? Porque con toda a evidencia violentamos os límites medioambientais e de recursos do planeta. Pensade que a pegada ecolóxica española é de 3,5. Que significa isto? Significa que para manter as actividades económicas hoxe existentes no Estado español precisamos 3,5 veces a súa superficie. Como se mal resolve este problema? A través dunha presión inaudita desenvolvida sobre os integrantes das xeracións vindouras e a través dunha presión non menos inaudita desenvolvida sobre moitos dos integrantes dos países do Sul. Máis fácil é explicar o significado do segundo verbo, desurbanizar. Ben sabedes que hai 60, 80, 100 anos moitos dos nosos avós deixaran o mundo rural e pasaran a vivir nas cidades porque entendían que o escenario era máis habitável. Hoxe asistimos incipientemente a un proceso de signo contrario. En calquera caso, as persoas moderadamente conscientes dos riscos vencellados co colapso saben que unha das poucas respostas eficientes que temos a respeito é a que xurde da urxencia de recuperar a vida rural coas súas sabidurías populares. Recoñezo que o terceiro verbo, destecnoloxizar, algo carreta de provocación.
Se teño que empregar o argumento de forma máis prudente, direi que temos que examinar polo miúdo cal é a condición desas maravillosas tecnoloxías que o sistema nos oferta como se fosen manifestamente emancipatorias. John Searson, o principal teórico do chamado anarcoprimitivismo, afirma categorialmente que todas as tecnoloxías criadas polo capitalismo levan por trás a pegada da división do traballo, da xerarquía e da explotación. É un argumento serio que compre tomar en consideración. Falei tamén da urxencia de despatriarcalizar as nosas sociedades, non só por argumentos que xa empreguei. Dentro duns minutos defenderei a construcción de espazos autónomos, autoxestionados, desmercantilizados e tamén despatriarcalizados. Eses espazos existen xa en moitos casos e progresaran certamente no camiño da autoxestión e da desmercantilización, cando conservan incólumes todos os trazos da sociedade patriarcal, algo que me obriga a concluir que temos aínda moito camiño que percorrer neste ámbito. Falei, en fin, da urxencia de descomplexizar as nosas sociedades. Aceitamos sociedades cada vez máis complexas, con un correlato moi delicado. Cada vez somos máis dependentes, cada vez somos menos independentes. O meu amigo Ramón Fernández Durán morreu hai 5 anos en Madrid. Nos seus 2 libros finais repetía unha e outra vez unha tese que desexo recuperar aquí. Decía: moitos dos deserdados do planeta, habitantes dos países do Sul, están paradoxalmente en mellor posición do que a nosa para facer frente ao colapso que se aveciña. Por que? Viven en pequenas comunidades humanas. Mantiveran unha vida social moito máis rica que a nosa. Preservaran unha relación moito máis fluida co medio natural. E, en derradeiro termo, son máis independentes do que somos nós. Pensade do que podería acontecer nun país como o noso se deixasen de chegar os suministros de petróleo. Todo isto se ven abaixo da noite para mañán. Se queremos evitar este risco, por forza teremos que apostar por sociedades menos complexas. Quinta observación que quero facervos. A outra resposta imaxinável que analizo no libro é o que algúns expertos deran en chamar ecofascismo. Admitirei de bo grao que é un termo conflictivo. Unha vez publicado o libro, descubrín que nos círculos libertarianos, nos círculos ultraliberais, fundamentalmente radicados nos Estados Unidos, que defenden a loita contra o Estado e o exército desde a defensa cabal da propiedade privada, desde un individualismo extremo, o termo ecofascismo se reserva para descrever posicións que entendo que son como as miñas, que reclaman a autocontención e a procura de sociedades marcadas, digámoslo así, por unha lógica colectiva. Mais o emprego que eu fago deste sustantivo é diferente. Estou na obrigación de lembrarvos que no Partido Alemán Nacionalsocialista, no partido de Hitler, operou un poderosísimo grupo de presión, non sei se dicer que ecoloxista ou simplesmente ecolóxico, que contestaba as presumíveis virtudes da industrialización e da tecnoloxía, que defendía un regreso á vida rural e que postulaba, por exemplo, a lógica do vegetarianismo. Importa salientar, claro, que todo isto era ao servizo dunha raza escollida que tiña dereito a impor regras de xogo de obrigada satisfacción a que non formaban parte desa raza. Moitas veces recomendei a leitura dun libro dun xornalista alemán chamado Karl Ameri. O libro intitúlase en español Auschwitz comienza el siglo XXI, entre signos de interrogación. A tese principal que defende Ameri salienta que estaríamos moi errados se concluísemos que as políticas que defenderan os nazis alemáns 80 anos atrás remeten a un momento histórico singularísimo, conxuntural e, por iso, afortunadamente irrepetível. Ameri exhórtanos, antes ben, a estudar polo miúdo esas políticas. Por qué?
porque ben poden reaparecer nos anos próximos, non defendidas agora por ultramarxinais grupos neonazis, senón postuladas por algúns dos principais centros de poder político e económico, cada vez máis conscientes da escasez xeral que se aviciña e cada vez máis firmemente decididos a preservar eses recursos escasos nunhas poucas mans en virtude dun proxecto de ecofascismo, de darwinismo social militarizado. Parece evidente que a proposta ecofascista ten moito que ver coa demografía. Parte da presunción de que no planeta sobran moitos seres humanos, de tal maneira que se trataría, nas versións máis suaves, de marxinalizar os que sobran e nas máis rexas de exterminar a boa parte da populación planetaria. Neste ámbito, debo subliñar algo que mencionei de pasada, o horizonte que xa é unha realidade de como as grandes potencias do norte están na procura de materias primas enerxéticas e non dubidan en levar adiante xenuínas guerras de agresión, nun escenario, ben é certo, que se pode ver marcado por unha circunstancia moderadamente sorprendente. Esas formidáveis maquinarias militares, centralizadas, tecnolóxicamente dependentes, enerxívoras, van padecer problemas moi graves no momento do colapso, de tal maneira que sospeito que os centros tradicionais de poder van perder boa parte das atribucións que hoxe en día estamos na obrigación de atribuirlles. Sexta e penúltima observación que quero facervos. Hai no libro tamén un capítulo breve sobre o que vou chamar as percepcións populares sobre o colapso. Nese capítulo cito un inquérito desenvolvido nos Estados Unidos que clasificaba a populación norteamericana en 6 grandes grupos na súa relación co fenómeno do colapso: os alarmados, os preocupados, os cautelosos, os desentendidos, os dubitativos e os displicentes. Interpreto eu que unha maneira de organizar a nosa información sobre isto consiste en identificar 6 posicións diferentes. A primeira é, sen máis, a da ignorancia. Partimos da presunción de que todo o mundo sabe o que é a mudanza climática ou sabe que o petróleo se está a esgotar. É un erro, con toda evidencia. Neste ámbito, o negacionismo promovido polas grandes empresas, con certeza, produciu efeitos delicados. Unha segunda posición é o que chamarei o optimismo sen freo, materializado, por exemplo, nunha fe cega en que aquilo que desexamos se fará realidade, en que as mudanzas serán lentas, predecíveis e manexáveis, en que farán falla medidas de carácter menor, en que aínda temos tempo ou en que temos que confiar nos nosos gobernantes. Moi próxima a esa segunda posición está unha terceira, unha confianza ilimitada na tecnoloxía, que ven dicer xa aparecerán tecnoloxías que resolverán problemas que hoxe en día parecen inabordáveis, sen asumir en paralelo, claro, ningún exercicio de precaución para o caso de que non aparezan esas tecnoloxías. A cuarta posición non é outra que o carpe diem, que parece que foi, segundo unha lenda, a posición asumida por algúns dos pasaxeiros do Titanic que, conscientes de que o barco se viña abaixo e que non tiña remedio a cousa, decidiran seguir bebendo champán e bailando un vals. O carpe diem acarreta que as persoas que o practican só están preocupadas polo máis inmediato e o que está máis perto. Unha quinta observación sobre isto obriga a salientar a eventual semellanza entre a nosa relación co colapso e a nosa relación coa morte. Todas e todos sabemos que vamos morrer, mas normalmente a morte non afeita a nosa vida cotidiana, a menos claro que a teñamos moi perto en nós mesmos ou en persoas próximas. Nese momento devén un elemento que absorbe prácticamente todas as nosas enerxías. Parece que algo similar pode acontecer no futuro co colapso. Resgato unha sexta e última explicación que coloca no miolo
o conceito de culpa ven que de dúas maneiras diferentes. A primeira é a que asumen determinadas persoas que repiten incansáveis que non son culpáveis do colapso de tal maneira que non consideran que teñan ningunha responsabilidade ao respeito, que arranxen os problemas que encriaron o colapso, as empresas ou os gobernos. A segunda, pola contra, entende que o colapso é un castigo necesario, tendo en conta o que a especie humana e o seu capitalismo fixo co paso do tempo, de tal maneira que teremos que aceitalo como tal. Paréceme a min que por trás de moitas destas posicións psicolóxicas hai dous códigos delicados. O primeiro é o designio, evidente en boa parte da populación do norte desenvolvido, no sentido de non renunciar ao seu modo de vida, de non reducir o consumo, de non prescindir do estatus social alcanzado. O segundo é unha negativa firme a pensar en termos dos direitos dos integrantes das xeracións vindouras e tamén, e como non, dos direitos das demais especies coas que, en teoría ao menos, compartimos o planeta Terra. Séptima e última das miñas observacións en maneira de conclusión. Moitas veces salientei que hai uns anos foi publicado na Franza un libro que no seu propio título chamaba a atención sobre as semellanzas existentes entre a crise do ano 1929 e a do momento presente. Con certeza, cando este ensaísta francés chamaba a atención sobre esa semellanza, en modo ningún desexaba transmitirnos unha mensaxe tranquilizadora. Non debedes esquecer que a crise de 1929 estivo na orixe do alicerzamento dos fascismos na Europa da década seguinte. Estivo na orixe, se así o queremos, da propia Segunda Guerra Mundial. Eu teño a impresión, porén, e contei isto moitas veces, de que o diagnóstico, a comparación, fica un tanto curta. Por qué? Porque parte da presunción de que estamos diante dunha única crise, unha crise que o sistema decidiu descrever como financeira, e esquece que por trás hai outras crises, agora en plural. En que estou a pensar? Na mudanza climática, no esgotamento das materias primas enerxéticas que empregamos, nos problemas demográficos que castigan en singular a determinadas rexións, na situación de marginalización que siguen a padecer tantas mulleres, ou, en fin, e por deixar aí as cousas, na prosecución do expolio da riqueza humana e material dos países do Sul. Se cada unha destas crises por separado é suficientemente inquedante, a súa combinación, desde o meu punto de vista, é literalmente explosiva. Direino dunha maneira diferente. O capitalismo é un sistema que históricamente demostrou unha formidável capacidade de adaptación aos retos máis diferentes. A grande discusión hoxe é a relativa a se non estará a perder os mecanismos de freo que no pasado lle permitiran salvar os seus móveis. Se levado dun impulso, seica que incontível, encamiñado a acumular espectaculares beneficios nun período de tempo moi breve, non estará a acabar a súa propia tomba co agravante claro de que dentro da tumba estamos nós e pode cair sobre as nosas cabezas. Xa o dixen ao principio, hai unha palabra que falta rechamantemente no discurso dos nosos responsáveis políticos, a palabra colapso. Nos círculos nos que eu me movo, a discusión sobre o colapso, ao cabo, provoca dúas reaccións diferentes. A primeira é cruamente realista e di: non temos outra que agardar a que chegue o momento do colapso. Por qué? Porque será a única maneira chamada a permitir que a brallante maioría dos nosos concidadáns tome nota dos seus deberes. Esta primeira posición é, sí, cruamente realista, mas é manifestamente delicada. Non nos enganemos, o colapso, por definición, traducirase nunha multiplicación espectacular dos problemas e nunha reducción paralela da nosa capacidade de resolvelos. A segunda resposta
ten un carácter visiblemente voluntarista, na medida en que disfruta hoxe de apoios sociais moi reducidos. Di que temos que sair con urxencia do capitalismo e que ao respeito o que está hoxe ao alcance da nosa man pasa por construir espazos autónomos, autoxestionados, desmercantilizados e despatriarcalizados. É verdade, de novo, que estes espazos subliñan a presenza de polémicas diferentes. Unha delas alimenta a tese de que non teñen sentido, e eu concordo, se non son capaces de federarse entre sí e de acrecentar a súa dimensión de confrontación co capital e co Estado. A outra albisca no futuro outra polémica relativa a para que van servir eses espazos. Si van permitir, en efeito, esquivar o colapso ou si, e témome que esta é unha posición máis realista, deberán escolas para que aprendamos a vivir despois do colapso. En calquera caso, permitídeme que termine con 4 observacións moi breves. Primeira delas, estamos en condicións de evitar un colapso global do sistema? A miña resposta intuitiva é que non. O que está ao noso alcance é adiar un pouco no tempo ese colapso e mitigar a presenza de algúns dos seus efeitos máis negativos. Mais parece difícil, desde o meu ponto de vista subxectivo, esquivar o proceso como un todo. Segundo, imaginade, pídovos de novo un exercicio de imaginación, que mañán o presidente ruso Vladimir Putin anunciase que fora descuberto no océano glacial ártico un xigantesco xacigo de petróleo e de gas natural chamado a permitir que manteñamos os actuais niveis de consumo enerxético durante 10 anos máis. Alguén pensa en serio que ese descubrimento sería aproveitado para discutir críticamente o que temos, de tal maneira que modificásemos con ese lapso de tempo que outorgaría certa liberdade de manobra moitas das regras de xogo dominantes nas nosas sociedades? Paréceme con toda evidencia que non. O único que acontecería é que manteríamos 10 anos máis de hiperconsumo para enfrentarnos dentro dunha década os mesmos problemas que temos que enfrentar hoxe. Neste mesmo ámbito, paréceme que estou obrigado a salientar que o sistema ten unha enorme habilidade para conseguir que evitemos a formulación das preguntas realmente importantes. En que estou a pensar cando digo isto? A lógica fundamental do sistema en relación cunha das materias principais ás que me referí di: temos que encontrar materias primas enerxéticas que permitan manter aquilo do que dispomos hoxe e, chegado o caso, acrecentalo. Cal é a pregunta que non deixan que nos fagamos? Estamos realmente interesados en manter o que temos? Ou, pola contra, hai moitísimos elementos do que temos que son francamente prescindíveis e que reclamarían unha resposta dramáticamente diferente en termos das nosas demandas de materias primas enerxéticas. Esta capacidade inxente de evitar que formulemos o que considero que é a pregunta central é un mérito innegável, unha intelixencia do sistema que padecemos. Terceira das miñas conclusións. Non vexo que poidamos esperar algo das institucións que temos, manifestamente sometidas a intereses privados. Como moito, alcanzan a lóxica mercantil do chamado capitalismo verde e claramente inspiradas por procesos curtopracistas. Moitas veces dixen que as forzas políticas emerxentes nos últimos anos, e se cadra as non tan emerxentes, promoven discusións interesantes no que respeita a condición do réxime que padecemos, mas infelizmente pouco ou nada nos din sobre a condición do sistema que está por trás dese réxime. En que estou a pensar cando falo do réxime? No bipartidismo, na corrupción, na propia discusión sobre a república ou a monarquía. En que estou a pensar, en trocas, cando falo do sistema? Naquilo do que non falan rechamantemente os tertuliáns das radios e das televisións, do capitalismo, da alienación,
da explotación, do traballo asalariado, da mercadoría, da sociedade patriarcal, das guerras imperiais, da crise ecolóxica, do propio colapso do que nunca se fala. Cuarta e última das miñas apreciacións. Teño que recuperar algo que dixen no seu momento. Cando eu me lancei a tarefa de escrever ese capítulo relativo ao que chamo os movementos pola transición ecosocial, descubrín que en algúns casos de maneira consciente, noutros de maneira espontánea, os argumentos principais utilizados polos expertos non eran sino unha copia da vella teorización libertaria relativa á autoorganización das sociedades desde abaixo, desde a autoxestión e a democracia directa. Permitídeme que termine coa lembranza de algo que normalmente conto ao principio das miñas palestras que pretenden salientar a utilidade contemporánea da proposta libertaria. Hai bastantes anos, un día estaba en compañía de dous colegas profesores de ciencia política que en determinado momento decidiran falar sobre o programa dunha asignatura intitulada Ideoloxías Políticas Contemporáneas. E un deles afirmou que nese programa non compría incluir o anarquismo toda vez que non era unha ideoloxía política contemporánea. Eu, que até entón ficaba calado, decidín intervir para darlle razón o que viña de facelo. E afirmei, tes toda razón, o anarquismo non é unha ideoloxía política contemporánea, é unha ideoloxía política do futuro, ou ao menos o é aos ollos de quen pensamos que o colapso xeral do sistema está moito máis próximo do que unha primeira ollada invitaría a concluir. Obrigado por terme escoitado.